aquí é onde entra esta idea de por que se fala tanto de apego evitativo. Pois porque hai un código social evitativo. Xa non é algo individual dunha persoa que ten ese apego inseguro, que as hai, que eu non o nego, senón que hai ese código social que é normalizar os comportamentos dun apego inseguro que nace dunha ferida que todas as persoas temos e que parece que nesta sociedade líquida xa non conseguimos resolver. Pero a teoría dos apegos dinos que repetir patróns e fai a ferida máis fonda. E fai que cada vez os comportamentos da persoa evitativa sexan máis marcados. E aí é onde, na normalización destes códigos, somos persoas que estamos todo o tempo abrindo esa ferida. E a persoa que é así, cada vez normaliza máis iso. Se é un código cultural, encaixa perfectamente nese narcisismo cultural, onde se sosteñen dinámicas adictivas, como ese reforzo intermitente, sí? E ese, que digo eu, en certo modo, a túa reacción, como un narcisista do montón, que son poucos, a túa reacción é o alimento do seu ego. É o que lle permite xustificar os seus comportamentos absolutamente disfuncionais, que hoxe xa son funcionais en sociedade. Hoxe o que non parece normal en sociedade é que ti te vincules cunha persoa e ao paso do tempo, empezase isto como empezase, ti lle queiras ben á persoa. Eu cando me dou conta que atopo moitos homes que son desde o inicio un cliché. E aquí eu podería, pero dicir como en varios homes, tampouco non estuve eu con 20 homes, non? Pois ao mellor en 4 ou 5 homes atopei exactamente, por iso se fala de red flags tamén, exactamente os mesmos comportamentos, as mesmas frases feitas, sí? Que hoxe son ese símbolo de liberdade e madurez, que non é para nada iso, é todo o contrario, e falar da idea de que é algo cultural e que é unha dinámica que está aí. E depois poderíamos falar de como os